Bien, buenos días, amigas, amigos. Gracias por atender a comparecencia solicitada por mí no día de onte. Quería anunciarvos dúas cousas. En primeiro lugar, comunicarvos que onte presentei a miña renuncia como magistrado do Tribunal Superior de Justiza de Galicia na Sala do Contencioso Administrativo e que fixe isto ca finalidade de presentarme ás primarias para candidatarme á presidencia da Xunta de Galicia polo proxecto político da Marea Galega,